Nada, eu quería falar... Bueno, eu quería primeiro dicir que creo muchísimo na República. Vale, ben. Voto a favor. Vota en E contra. despois quería preguntaros unha cousa. Se vos deren a elegir, vos preferiríades querer en algo, é dicir, ser vos os que credes en algo, ou facerlle querer a xente en algo? A segunda, facer vivir a xente na ignorancia. O sea, encántame que facerlle creer a xente en algo xa sea A para ti ignorancia. a ignorancia. Dixo, no, eu xa aplicou, no chaval. Aplicáchelo totalmente. Sí, porque van ser felices. Por lo menos sufres ti solo, pero se os demais non sufren... Claro, un pouco así, vivir cunha felicidade baixo un engaño. Ollo que Sí. facerlle creer a xente en algo é creo que das ferramentas máis poderosas Sí. a nivel de Pero manipulación. se é bonito, sí. Claro. Pero- Bueno, bonito hasta un punto. Os Reyes Magos e Papá Noel e os ratoncitos eran moi bonitos. Hasta un Claro. punto. Claro, Hasta que estou pasas un duelo. Estou pensando, por E te exemplo, despides. nestes exemplos, por exemplo, é bonito facerlle creer aos cativos de que existen cousas máxicas e chulis. Claro. Pero non preferiría seguir creendo ti neso. É que eu creo que vou ser das que diga que prefiero creer eu. Porque decido eu en que creo. A mellor meterme por... Sabe? Pero prefiero.